A Aqués encántalle a choiva nos días de calor. Daquela mira as nubes, abre a boca e deixa que a auga o lave por dentro e por fora. E semella que a choiva, o seu can, tamén lle gusta. En realidade, Choiva é o seu can dende onte. Aqués acaba de atopar no chan, na porta do súper que hai xunto ás casas de cores, unha galleta medio comer. Cando se achegou o mainiño un can pequeno que non afastaba os ollos da galleta. Tiña unha cara de fame que puña medo. Resultaba tan gracioso con aquela mancha negra arredor dun ollo. Nese instante, a pesar da calor, arrancou de súpeto a chover. Aqués aledouse. O can tamén se puxo moi contento e foi por iso que Aqués lle falou: chamareite Choiva. A Choiva gustalle o seu nome e moveu o rabo de novo. E dende onte andan xuntos, unha beira do outro, como dous amigos que se coñecen de moito tempo atrás. Choiva prefire quedar xunto á porta, aínda que non se atreve a entrar naquela casa que para ele é descoñecida. A fin volve a falar Aqués. Anda, fálame outra vez de mamá. Aqués gustalle que a avoa lle fale da súa nai. Do fondo dun álbum de mentiras, a avoa Mallín saca palabras brancas. A súa nai era moi fermosa. Parecía unha princesa. A avoa Mallín quere que Aqués durma abrazado a un soño fermoso, que a piques estivo como cada noite de lle contar un conto de princesas, de piratas, de fadas e de dragóns, e de tesouros, máis desta volta é ela que dorme. Por fin apágase a última estrela e, case de inmediato, acéndese a primeira raiola de sol. A Aqués dalle un bico á avoa, ponlle nas mans as últimas cereixas que gardou para ela e vaise con Choiva a explorar camiños novos. Traereiche comida, avoa. Choiva e Aqués andan e andan sen rumbo durante toda a xornada, como cada día, como todos os días, e cando cansos de non atopar nada, deciden regresar xunto á avoa. Ven unha empregada duns grandes almacéns baleirando nun contedor as caixas da froita podre do día, a que non vale para vender, a que ninguén quere. Lisca porcallán, que ves buscar nun contenedor? Berra a moza. Comida, responde Aqués. Guau, guau, axuda a Choiva para que quede máis claro. Asustados, non paran de correr ata dar nun parque. Nenas e nenos barullan ao redor dunha mesa, tamén de pedra e aiteigada de larpeiradas. Ei, Choiva, onde vas? Choiva sen agardar o consentimento de Aqués. Espanta as pombas e faise dono do suculento manxar. A nena divírtelle aquel can que pilla todo polo aire como a quen caza moscas. Aqués observa moi atento, máis queda aniñado moi preto da escena. As tripas berranlle máis ca nunca. É como eses cans de mentira que bambean nos coches, segue a trayectoria dos anaquiños de pan. Desconfiado, vaise achegando. Achegando, a rapaza repara nel e lánzalle un bocado de carne, que Aqués atrapa directamente coa boca. Anda, un neno can. Mirad os pés, que cotrosos. Semellan de pel de elefante. Veña, Cucho, pille isto. Choiva, a espreita, tamén atrapa algún que outro anaco do pastel, aínda que a atención está agora no sorprendente neno can, que non dá feito a apañar todo canto lle tira. Nenos e nenas, sabedores de que a atracción xa rematou, retornan algo molados aos seus xogos. Só aquela nena, a protagonista do aniversario, queda ollando para Aqués con curiosidade. Como te chamas? Pregunta a fin. Aqués, e ti? Lanca, responde. Lanca, sen deixar de observalo, aínda lle di: tes unha pel moi rara, sei que non és moi amigo de lavarte. Non teño na casa. Vivimos onde nos cadra, e onde estou agora non hai auga. Segue a observalo aínda uns segundos. Logo, sin máis, espétalle un bico na meixela e vaise cos seus amigos. A Aqués entralle moita calor, sente sede e vai beber. A nena regresa á festa, mais por algunha razón que non entende moi ben, xa non ten moitas ganas de xogar.